Sabes cal é outro gran clásico do Nadal? Contame. Ademais na miña terra, a Feira do Capón de Vilalba. Home, claro. Pois foi esta mañá e nós tivemos a gran sorte de estar ali presentes. Estivemos ali, Estivemos ali. hai que estar no Capón de Vilalba e ademais o Capón é que se pode preparar de tantos xeitos. Sí, a verdade é que sí. Está sempre Porque ti xa sabes que o Capón, para ser Capón de verdade, ten que ser de Vilalba. Home, por suposto. E a mí ocórreseme, por exemplo, pois un Capón, pero con fabas de Lourenzá. Un, dos, tres, responde outra vez. Un Capón en canelóns. Un Capón recheo. Un Capón guisadiño coas súas verduriñas, coas súas patacas amarelas aí, a lume maino, o chuchú. Isto está a rebulir de xente, porque claro, aquí vendese un prato estrela para este Nadal. Criadores e criadoras todo o ano agardando este momento. Eu estou buscando a María José. A tu pareina. Aquí hai centos de criadores. Sí, hola. Quedache algún? Sí, aquí, mira, desde maio xa traballando para ahora mismo. Que prato non pode faltar na mesa este Nadal? Pois o Capón de Vilalba. Características dun capón é a crianza e despois o do sacrificio. É unha cousa artesana. Que están Son cebados? pitos castrados. Métense na capoeira a primeiros de noviembre. Ajá. Para que esteñan bonitos e que esteñan sin estrés, mas cuidados imposible. É o prato que máis te gusta do Nadal ou prefiren os turróns? Gústame todo. E ademais temos aquí as recetas. Ti sabes cociñalo? Bueno, a miña maneira. A túa maneira. E cal é a túa maneira? Bueno, pois é como me enseñou miña abuela de toda a vida. Poñerlle un pouquiño de allo e un adobo no con viño blanco e un pouquiño de coñano o día antes e despois pasalo un pouquiño na sartén, un pouquiño de cebola. Ajá. E o Capón recheo de verduras. No, eu eso non me vai tan ben. Que non sexas parvo, non te vou dar un pico. Estamos vendendo agora mesmo un Capón. Sí, a 200. Yo tenía otra idea en la cabeza ya, Sí. un poquillo por debajo, ¿eh? Que pedir a tempo hai a baixar. Tenía la intuición de 130 y 140 cuando entré por ahí. Bueno, tratas, ó. Tratas. Hai que hablarlo. Deixamos, escuita, vamos a deixalo para que negocien, porque aquí é unha feira, aquí hai que negociar. Si estes son especiales, levan moito traballo. Non é un polo que corre ali todo o ano. Para chegar á feira, Ah, amiga. tes que estar aí todos os días mimandos máis que un neno. O traballo que dá son baratos. De hai canto ten a indicación xeográfica protexida? Dende o 2024 e nós fomos os primeiros criadores certificados pola IXP. Non sodes moitos aínda, non? Este ano somos dous máis, sumamos dous máis, somos tres. Pois xa vedes, quen pasou pola feira do Capón de Vilalba leva para a súa mesa en Nadal algo único.